O ano chega ao seu fin e con el xorden novos propósitos para un 2026 cheo de oportunidades, retos e ilusión por un futuro máis agradecido. Mentres a maioría de xente non agarda cambios radicais, algúns recoñecen que 2025 non foi o mellor ano para eles. A crise económica, problemas persoais ou a incerteza que aínda se vive a nivel mundial deixaron marca. Bueno, regular. Pois son dos peores da miña vida, pero, bueno, de aquí para adiante, pois espero que veña mellor. Tamén hai quen, a pesar das dificultades, destaca algúns logros e quere facer do 2026 un ano mellor. Decente. Bueno, foi ben, non houve novedade. Un tema que se repite nas conversas é a importancia da saúde e do benestar. Moitos coinciden en que, por encima de todo, desexan manterse sanos e rodeados de bons momentos. Pois que haga máis salud. Salud para min e para a familia e, habendo eso, pois, para diante todo. Que haya paz en todo el mundo e que todos podamos vivir tranquilos. Non, a min o reto non é nada, seguir traballando con salud sobre todo, que é o principal, e do resto nada máis. Por outro lado, tamén atopamos persoas dispostas a afrontar novos retos no 2026. Algúns propóñense mellorar nas súas carreiras profesionais e vida persoal. Mellorar profesionalmente e tamén consigo mesmo. Estoy patinando y el grupo este año ha llegado a buenas competiciones y queremos intentar superarnos. Bueno, que non sea peor, que todo veña ben, non? En xeral, o 2025 foi un ano de contrastes para moitas persoas e as expectativas para o 2026 son optimistas, cunha maior preocupación pola saúde e a procura dun ano mellor no plano persoal e profesional.